Que tal? Jo, canto tempo. Perdón, que berrei moito e deixei aquí sorda a mitad da mesa. Que tal? Como estades? Cantísimo tempo, fai moitísimo que non nos vemos, non porque non vos vexo, pero sí que, bueno, que non estamos aquí compartiendo espacio virtual. Jope, pois mira, hoxe traio novas un pouco, bueno, acabamos a temporada, pero é que é así, hai que ir rematando e que ir de vacacións, que non pode ser isto. Todo o día aquí metidos, todo o día traballando. Por favor, necesitamos de vacaciones. O sea, é suficiente, vale. Así que nada, hoxe o Patreon, aí está, o Patreon. Así que hoxe imos falar de verán, tanto dos veráns agora con 30 anos, 30, 27, 28, 29, como os nosos veráns, non? Cando éramos catives. Para iso teño a todo o equipo. É que xa non vou presentar só a Eric, vou a presentar xa directamente a todo o equipo. Aquí está Eric, como a sempre, Dios mío, te amo. Facía moito que non te vía. A ti tamén, a ti. E tamén temos a Adri por aquí, que nunca vemos, normalmente non vemos moito, pero últimamente estás. Estou en mesa, estou en todo. Estás en estou en todo, encántame. Veño en modo verano, veño de pechar todas as tempadas de todos os programas de O Que. Xa veño surapollismo total, me encanta. Sí, señor, lo que nos gusta, xa estamos de verán. E tamén temos a Cris, como estás? Hola, moi ben, moi contenta de estar aquí. Que guai, compartindo. É que creo que non consideramos na mesma mesa, pode ser? Primeira vez de todo. Primeira vez, bueno, primeira que non sexa a última. Mi primerita vez. No, sí, a primerita vez, sí, home. Bueno, mención especial pa mesa que hoxe está dando tremendas hostias, Así que... Sí, perdón, a mesa. É que estou emocionada. É que hai moito tempo que non nos sentamos aquí a xuntarnos. Moitísimo tempo, dende a última vez que falamos de precariedade. Mamá querida. No, bueno, pues, aí seguimos igual, precarias, sí? Pode ser. Por eso, Patreon, unha vez máis. Veña, que teño que aproveitar e lanzar moito Patreon, que despois vou estar uns meses en volver por aquí a pedir cartos. Aquí son como a comisión das festas. Igual, la cuota. Triqui, tri. Pois nada, pois non sei. Ocórreseme, bueno, non se me ocorre, está aquí apuntada na libreta. Ella, improvisadora. Imos empezar falando, bueno, eso, de verán, de... así, de recordos de verán, non? Cando foi o cal é o vosso recordo de verán así como máis emotivo, que digades, jo, ese foi o mellor verán da miña vida. Tedes de marxen dende os 3 anos ata hoy. Pois, a ver, vou decir unha, non considero que sexa o mellor recordo que teño de verán, pero eu, claro, eu veño dun verán moi marcado por non ter unha vila a que irme a escapar desta cidade. Wow. 2, por o feito do que meus pais traballaban. Entón, claro, eu sempre estaba coa miña avoa, pois na súa casa, pois bueno, iba ao parque así un pouco, pero bueno, coa calor pois non podía facer moito. Pois un día concretamente de verán que eu fun tan feliz que ata yo dixen a miña nai foi cando ela, pois polo que sexa, non traballou. Estuve en todo o día con ela, dixen, mamá, que bonito. Eu moi feliz. Ai, sí. Hoxe acabo chorando seguro, tío. E isto é o que pasa cando non tes vila. Pa correr polo monte. Jo, é que hai diferencia. Eu, claro, como sempre, bueno, vivín sempre no pueblo, inda que, bueno, falábamoslo antes, Iván e Maiseu, que viñamos aquí falando de onde éramos, que ahora se dedica a venir a mis fiestas. ¿Yo? Sí. Sí, hombre, sí. Son ¿Qué máis me del dices tú a pueblo mí que de las pueblo? amapolas, cariño. Qué fuerte. De San Pedro de Morella estoy. Eso no se dice, que luego los fans te van a acusar allí. Ahora mismo. Ahora mismísimo, mira, ahí. Hola, fans. ¿Qué tal? Hola. Veo morellas. Non, pero eso, que claro, é a diferencia, non? Eu sí que tiven a sorte de xa paro de dar golpes, vale, que estou bla. A diferencia de que sí que tiven a aldea de pasar os veráns ali metida, sabes? Que era como... Pero ao final isto é unha cousa un pouco de que eres o que non tes, porque tamén eu estaba, sí, bueno, máis de maior, pero era como, ai, eu quero ir a Ourense. Sí, eso é certo, porque hai xente aí e tal, pero cando tú vives na cidade non podes escapar dela, é un... Son as 5 da tarde, quero salir, sales e o asfalto sube xa un calor que dice, chaval, pasa pa dentro. Ourense, sí. É moi complicado. Ourense sendo Ourense, un forno. Sí. Moi ben, por aquí, a ver, conta de recordiños así. A ver, pois eu penso tamén que os veráns de pequena, e se me paro a pensar tamén ocorreseme
pois esos veráns como irmão, coas miñas primas, estábamos na aldea. E sobre todo, o tema eu que máis recordo do verán era pensar nas festas, sabes? En que chegaran as festas do pobo, primeiras de agosto, esas mesas grandes, toda a familia, sabes? Que igual nese momento non era tanto feito de... Pero a día de hoxe sí que o vexo así como xuntarse no momento de comer, sabes? Digo, jo, que guai. E eso, que vivíamos prácticamente o verán, pasábamoslo pensando en, ai, que sexan festas. Cando son as festas da tua aldea? 1 de agosto. Bueno, moi bien, moi Sí. buen fin de semana. No epicentro. Morrendo da calor ali. A tope. Tamén podes dicir o teu pobo para que vayan tus fanes. Arnoia. Arnoia, os bueno, pementos, bueno, Dios claro. mío, os pementos de Arnoia, Jesús. Unos pican... No. No. Esos están Técnicamente buenísimos. non debería picar ningún. Ay, Se No. pican, ten cuidado, Os de Arnoia se pican, cuidado, que teñen un bo tamaño. Dios, Arno, como mola Arnoia, tío. Madre santa. Pois as túas festas empezaban cando acababan as miñas. Sí. Sí. Eu veño de Santa Marta de Moreiras, ves? Ah, mira, Moreiras. Es que Pero destinado non hai estaba confrontación. esto. Que a ver, sí. Nos temos Bueno, confrontación todo con Moreiras. Trelle. Santa Marta de Moreiras No, son de, Sobrao. efectivamente, Trelle, que son eu, de Santa María de Trelle, e son as festas o día 2 de agosto. E as túas son o 20? No, 28, 29 e 30 de... No, 29. O San Pe- como Cantos San días Pedro. ten 31 que cumpre mañana? 29, 30, 31, por aí, pai. Esa última fin de semana Coincide de... co San Pedro, entón. Eu que che sei, miña filla. Eu sei que, bueno, Competencia directa. era moi guai ir a verbena. De xullo, non de xuño. De xullo. Ah, sí, xullo. sí. Competencia directa. Directo. Entón, eu creo que estás romantizando un poquinho o verán, porque bueno, a min gustábame moito pois con meu avó viñera comigo ao monte para facer unha cabaña, así, pois eu non sei se era legal, pero collíamos canto árbol había, así, pero con machada, un biquiño, abuelo, quero un montón. Facíame tremendas cabañas de indios. Eu non quería cabañas de indios, pero bueno, era Bueno, É a medida que tiña. Era que tiña. E logo pois eso, estar con meu primo, ca miña prima, ca miña amiga Aitana, Raico, Nadir, esa xente. Entón digo, ai, que bonita infancia así, non de. Pero logo penso e digo, xa, pero logo chegaba agosto e había que recoller as patacas e a min sempre me pegaba unha cisqueira esa tarde, tío. Ves? É unha desas cosas que eu non pasei. Ves? Xa. Sigo jodido da espalda igualmente, non pasa nada. Terrible, de verdad. Eu, sin embargo, vexo moi... O sea, nos chegaba setembro e tiñamos a vendima. Eso ia sendo o sea, víamolo Claro, mi caris, genial, pero- igualmente, Igual que tía. Pero as uvas están a outra altura, amor. Bueno, pode ser. No, claro. Sí, bueno, eu apañei moitas patacas e tamén Pode cuidado. O puñete pero- a pisalas, que gracioso. Pero as patacas, eu deixei de comer patacas pensando, si eu non como patacas, non temos que recoller Mirando patacas. no plato, te odio. Xuro, tío. O primeiro boicot de consumo. Boicot. Aí está. Con cantos anos? Desde que teño uso de razón, de verdad, é que era a sensación da terra por dentro dos zapatos, de decir, Cambiando as infancias en 3, Dios. 2, 1. Pois, bueno, é así. Eu sí que teño recordo de a min eu pasaba evidentemente, bueno, que vivíamos na aldea. O sea, sí que ata que naceu meu irmán, sí que vivíamos na Valenza. Pero despois marchamos para Moreiras. Igualmente os veráns os pasaba ali, bueno, pues, con toda a chavalada, un bico para todos. Xente increíble que todavía sigue por ali, outros non, pero bueno, andamos aí. Pero sí que teño como recordo de marchar para a playa. Nos veraneábamos en... San Mil. Sí, de hecho sí, Praia de tío, Ourense. puto Samil, o sea, hola Samil, playa de Ourense. En Colonia, eso. No Vao, o sea, bueno, no Vao, en Coruxo que era. Teño uns recordos que ainda agora cando paso por ali, pois polo que sexa, bueno, vas por pa Vigo, vas para algún lugar por esa zona, é que como, fun tan feliz. E pasei no tan guai, eu recordaba que como con moitísima ansia, eu sabía que chegados xullo, eu iba para Coruxo. E xa non marchaba ata agosto. Era un mes maravilla. con todos os colegas de ali que nin sequera se me poño a pensar, tampouco teño recordo de como os coñecín, como non. Había xente de Ourense, evidentemente, sabes, pero era como que viña tamén ali, que consideramos que, é guai, é como teño ese recordo de decir, vale, non sei en que momento fíxeme tan maior, é como que non recordo o momento no que deixas de, o sea, mira, aquí sale unha boa pregunta. Cando recordades que xa pasachedes esa barreira? Xa... Que barreira de la juventud. Yo, Sí. yo soy joven, No, cállate. yo soy tamén joven. O claro, verán. sí, soy súper joven. Pero es esta cousa. O verán acaba como ser humano, como ese concepto bonito, idealizado de verán, cando empezas a traballar.
A menos que teñas un traballo maravilloso no que teñas un verán super grande, super libre, o verán non volve a ser o mesmo. Ai, a mí Porque acaboume aínda que o antes, teñas tío, grande, literal, quero dicir, acaboume Non é o antes. mesmo. No, aínda que teñas un verán, quero dicir, aínda que teñas unha oposición aprobada de profe, poidas ter moitas vacacións, é un horror irse de vacacións en xullo. Quero dicir, que non duro por irme a ningún sitio, habendo colas pa todo, que va, quita. Pero ainda que te puderas despreocupar e desinhibir de todo eso, eu cheguei a aburrirme do verán. De tan longo que era, chegaba a finais de agosto e dicía, buah, que ilusión me facía empezar o cole de novo e decir, que cousas habrá? Claro, pero tamén tiñas outra percepción unha do persona tempo, nova. Exacto. Dices, En a buah, uni pasaba que pasará? tamén, que como... Ahora no, ahora escápaseme. Sí, Mima. ahora traballas e punto. Bueno, sí, a min acabouseme antes o verán. Eu creo que cando deixei de ir a eso, pois a praia, que cando me fixen como adolescente repugnante, Ai, que sabes? drama. Como de sair de que xa busca sair de festa, que tal non sei que. En ese momento tamén andaba con peña un pouco máis maior que a min. Pero sí que creo que nese momento foi cando de repente dixen, vale, sí, no, ya está. Os veráns xa non van a ser o mesmo. O sea, vou vir aquí, xa non quero estar. Fuck. É que como xa non é igual, sabes? A min acabouseme antes. Despois viñeron outras cousas, ven de festas, ven de sair por aquí, sair por alá, é guai. Pero sí que... non sei, eu teño ese recordo como de acabárseme moi pronto, Que moi deprimente, cedo. isto é super deprimente. Isto... No, Tema verán, no. super feliz, super happy, no, No. bueno, es que Buah, acabou. Bueno, para horror. mí. carallo. O sea, No, pues verán, maduras ten y vienen cosas outras boas cosas. Dios, digo unha cousa, para min acabou cando a miña prima e o meu primo se fixeron adolescentes, xurocho. Drama máximo. Bueno, logo compensaba algunha cousa como que viñera a miña tía do Uruguai que traía alfajores. Creo que un dos días máis felices que recordo é cando descubrín onde se escondía. Porque lá íbame como viña, eu que sei, cousa un mes e medio, non? Entón iba administrando. Claro. Pero ese día me puse moi mal. Pero sí. Pero en esencia, bueno, cando a miña prima e o meu primo se fixeron maiores, ai, por Dios, Sí, que é que drama. aparte, claro, cando andas, é que a min pasábame isto, que era cando andabas con xente que era máis maior que a ti, bueno, pois porque coincidía, non? E como de repente, claro, tiñan outras inquedanzas, querían sair pola noite, ti non podías, tío, e ao final decías, pois acabou mi puto verano. O sea, ao final que, pois, vou me coller o meu Wallman, me voy a poner Como que? Caribe Mix 2000. Total, vamos a falar de eso, 2004. de disco estrella. Disco estrella. Buah. E facerme un videoclip na ventana do apartamento da playa, en plan, non tengo amigos, escoitando Sonia e Selena. Refírome que ¿Alguien recorda era esas un pouco revistas así. nas que puña envía un SMS al 343 para Los tener politonos. Puesto este politono. ellos tribales de fondo de verdad, pantalla? sí. Os Dios santo. Eu recordo que, bueno, no meu pueblo viña en temporada alta éramos 16. Entón viñan xente de Madrid. Entón claro, pensaba que Madrid era unha cosa. Claro, entón dixenlle un día un destes dos meus amigos, o meu amigo de Madrid, Sergio, un saludo Sergio. Tiña como a miña edad, ¿no? Entón dixenlle, bueno, xugamos a algo. E dime, es que non sei a qué. E dixenlle, pois eu tampouco, porque facía calor, non nos deixaban salir. E dixenlle, lemos un libro. E dime, es que non sei ler. E eu cheguei a casa e dixenlle a miña nai, mamá, o Sergio non sabe ler. E é de Madrid. En plan, Importante. ¿te lo crees? Como siendo de la gran urbe, no lee. É como, vale, e agora entrando como sacamos todos estos temas de que facíades así en verán, como uns nenos como somos nenas e nenes dos 90 e 2000 que, o sea, ao marxe de ir estar cos amigos e tal, no pueblo, ou na playa, ou en Ourense, ou que sexa, cal era como a vosa rutina de verán? Porque eu a teño moi marcada a miña rutina de verán. A ver, eu tanto como moi marcada, o sea, eu sí que son consciente de que pasaba moito tempo pois coas miñas dúas primas e como irmão, que éramos os 4, e os planes, o sea, iban variando, pero realmente nunca tiñamos nada superfixo, o sea, podía ser baixar, era ver a novela polas tardes coa abuela. Oh Dios, Pasión Pasión de Gavilanes. Pasión de Gavilanes. O Rubí. Rubí. Porque aínda facía O moito Cata calor. Salvaje. Exacto. Ay, Acabar eso, sair á calle ou ir á piscina, e os planes podían ser un pouco de todo, o sea, podían ir desde facer pulseras hasta xogar coas pistolas de auga. Eu que sei, é que ao final cada día era... Claro, dependía da década tamén na que estiveras, de Claro. 6 a 10 anos, de 10 a 16, o sea, dependía deso. Claro, claro. Era un pouco plan. qué bonito, qué bonito. Sí, eu recordo madrugar, tío. En Eu serio? recordo que Ai, eu chorrada. madrugaba moitísimo eu en tamén. verán, póñame a un ou a primeira ou póñame
bueno, o xabarín tamén, o puña. Ese non, o sea, o xabarín seguro fijo, pero sí que teño máis recordo como máis de pequeniña, non tanto así pois de 10 anos e tal, non sei por qué. Despois el Club Megatrix, estas mierdas. Megatrix, Eu, madre mía. Era de 7 da mañá, tío, que non madruga agora tanto, tío, sabes? Como, e 7 da mañá empezaba a Ai, ver filla. Popular. Dawson crece, joder, soy moi maior, tío, que asco. Todas as series de dibuixos animados ou de non debuxos animados tamén, pois series de persoas e tal, Las gemelas de Sweet Valley. Bueno, todas estas, e mentras almorzaba, despois facía un poquinho de deberes porque hai que falar desto tamén. Eu recordo de facer cadernos de vacaciones antillana Dios, cuadernillos. e todo, Antillana, rubio e merda. E despois xa, pois si, xogar, vais a la playa, e despois, bueno, los momentos vídeo. Bueno, isto facía xa paro de falar do meu No, está moi ben, está ben. o sea, para moito tempo sola, tío. O sea, tiña moitos colegas, estaba moito con eles, pero sí que claro, había moitas horas do día no que estabas na tua casa, E que non había moito que facer. E que non había que facer. Entón, eu recordo que tiña todos os discos, tiña un casete, así que ainda teño todavía na casa, eu levaba sempre o casete dos braus, Con pilas. Con pilas, sí, claro. Que delicia. Con pilas. Sí, E tiña os casetes das Spice Girls e de todos estes, e senón tamén tiña os discos de Natalia de Ote e Cristina Aguilera, e adicábame sempre a abrir os dous armarios, as dúas portas do armario da casa da playa, porque estou facía ali, e puña a movida esta era, pero facer uns videoclips. Buah, que fantasía. Que non lo sabes, uns playbacks, Más vas loca. a volverme loca, porque o sea, vas a ella volverme artista. No Sigo lo sé. facendo todavía. O sea, igual. Nadie se esperaba otra cosa, la verdad. Pues, ¿cómo te explico? Todos los días por la mañana. Tremendas sinfónicas dirijo yo en mi baño. Pois si, eso facía, bueno, perdón, xa está, xa paro, é que isto Está increíble, está increíble. Fantasía. Como recordalo, porque Joder, que o meu era moito máis como aburrido. xogaba. Bueno, eu no verán, de feito, recordo etapas, porque iba sempre, acababa o curso, e chegaba esa época de madrugar sin ter cole. Porque os meus pais traballaban a deixarme coa miña concilia particular, que era a miña boa. Claro, aí non había absolutamente nada que facer, máis que debuxos, así, pec. Que si, da igual o que fuera, Nickelodeon, Jetix, todo. E despois, claro, chega a hora da comida, aí fai unha calor tremenda, te tumbas, me convierto en el mejor entrenador Pokémon del mundo, porque non había outra cosa que facer, aí, jugando a la Game Boy. A la Game Boy, a la Nintendo. E despois, pouco máis, salir ao parque, ali no Couto, maravilla de sitio. Para ferver, Parque do Couto, aí a calor tremenda que agarraba. O do Barbaña. O parque da Plaza do Couto. ¿Cómo te quedas? Nin idea. Vale. É que a mí non me deixaban ir ao parque porque decían que habían jeringuillas. Sí, nese, Bueno, sí, en os podía haber cines. perfectamente nese Quero parque. recordar esto. Había xente, o sea, eu recordo ir coa bici por ali dando voltas, porque era o que facía, dar voltas, era como un can pequeno, non Anda, paraba un quieto. limón. E había xente chunga, un chegará a escupir no chavo en plan, no vuelvas a pasar por aquí. ¡Wow! Que me vas a decir tamí? Que dices tamí de bici? E despois chega o momento de vacacións dos meus pais, que aí xuntaban as vacacións e podíamonos ir a sitios, que sempre era moi chulo. E despois chegaba o momento de acabar o verán. A clausura, esa canción de Dolores se chamaba Lola, Ai, Dios santo. particular, Ai, ai, era ai, ai, o ai. cumpleanos de Iván. Eu sabía que canto chegaba ese momento, acababa o verán. Era como la gran última fiesta. Odiando a Iván. Volvendo No, eu era tamén non sabía, cando chegaba Sí. o meu cumple que xa estábamos cerca Eres de de volver setembro. Era precioso. De agosto, 22 de agosto. Ni má querida. Claro. Virgo, ¿no? 22 de agosto. Leo. Eres Leo. Do límite de Leo, sí. Límite. Leo acabou Fronterizo. A Rayán, no Si te alguien leo. sabe de eso, que no lo diga, no lo confirme. Leo acabou 23. Toma ya. 22. A Rayán. Los dos a la vez. Pues, y era bonita esa sensación de ir o cumpleaños de disfrutarlo porque era la última gran fiesta que tal. Volvías para casa y decías, ay, Volver se a vienen otra vez los empezar. deberes de mates. Otra vez. Bebé. Como anuncio de Corte Inglés, igual. Madre. Fuchedes a campamentos alguna vez? No, quita. Sí, que iban a pagarme na miña casa campamento que a miña nai facía contas para chegar a fin de mes. Pero da Xunta ou da por Xunta, fora, había sí. un montón de Pero campas. non Ou foi, campas non de foi tampouco. de día. No voy a hablar de la Xunta. Ti fuste,
Eu algunha vez sí que recordo que sí. Teño aí tamén, non sei, un amor-odio por un lado, sabes? Porque recordo que as primeiras veces que eu fun, como era unha nena super tímida, e era algo que, bueno, cando iba foron campamentos destes da Xunta, non coñecía a nadie, entonces eu sí que recordo que igual durante 2 veráns non o pasei moi alá, sabes? Eu non entendía moito nin mamá, por que tengo que ir? Ai, que Claro. de- Entre Queres comillas. librarte de min. Eu que tiña idealizadísimo, Entre comillas, non sabes? iba e era como, "Buah, que cholo, que E sin embargo, logo Estados xa... Unidos, campamentos, e la Ves? guitarrita Marshmallow." Uf, é que eu pasar 3 días sin ver a miña familia, es que Se me te moría. integras ben, o sea, se eres unha persoa que non che costa nada relacionarte tal e cual, eu penso que super ben, porque logo a medida que crecín e me fun soltando un pouco máis, quizás sí, xa o disfrutaba un pouco máis. Claro. Pero eu recordo que ao principio para min era un trance que, a ver, que había que pasar e punto. Non, eu son anticampamentos. O sea, era, agora dame igual. Ahora- Que despois traballei, claro, despois traballei en campamentos. Ahora sacamos provecho económico. Non, pero non, eu se Monetiza podía tu tamén. trauma. Tiña un medo, era como, no, o sea, eu choraba, non quería ir a campamento. E meu irmán, por exemplo, sí, ese era como, venga, me voy, no vuelvo, adiós, mamá, adiós, papá. que os Mi veo. mae. E eu era como, no, Eu tampouco, eu, de verdad, tendo a vida que eu tiña, eu levantábame, eu non sei, cando me torraba o sol, sabes? Entón despertaba, comíamos meus choco crispies con leite, vendo Megatriz, logo... El Megatriz. Sí, deixábamos a miña prima, meu primo e eu sin... El eu deixábamos la sin crispies, era así como, bueno, tradición. Era unha regla non escrita. Sí. Despois de, eu que sei, hora e media almorzando, sabes, salir che leite polo nariz, esas cosas. Pois entón empezábamos a facer as vacaciones antillana. Entón como que era moi eterno e collíamos un moucho da suerte que me trouxera a miña abuela, que puña por debaixo la toja, stop de turbación. Vale. Puña la toja e puñámoslo diante dos deberes a ver se se acababan solos. E logo, pero logo comíamos, facíamos a digestión. A miña nai traballaba nas piscinas, entón colábamos toda a fucking fila e era maravilloso. E nada, facer esas 2 horas de reglamentarias, ¿no? Logo o mellor eso, pues chegar a casa, ver a miña tía de Uruguai haciéndose su mate, ¿no? Eu teño unha pequena pregunta que a vou meter así. Dime. Vos agora, como adultos, adultas, facedes esas 2 horas de digestión? Porque eu levo sin facelas a hostia de anos, nunca me pasou nada. É que me dá asco a é auga. falso. É mentira. É mentira. É todo mentira. Claro, é mentira. Bueno, eu sí que fago un pouco como as señoras precavidas, como boa hipocondríaca que son, que me mojo la barriguita, me mojo la nuquita, me mojo la espaldita, vou aclimatándome e despois digo, venga, ahora Xa ya está está. que non siento los pies. Aquí no Atlántico, Literal. agora sí. Honestamente, eu non entendo porque a xente vai á praia, porque o sea, facendo maravilloso. calor, tío, a auga está helada, non ten sentido. Pues por eso. Efectivamente. El choc non Vamos ten a ver. sentido, non ten xeito. A min pareceme asqueroso. O sea, que mellor ir, o sea, con todos os meus respetos ao Mediterráneo que é maravilloso, Pero pero, está é quentiña. un caldo. Está quentiña a auga, non Pero está así. sudas dentro da auga, eu quero meterme na auga para non ter Incómodo. calor. Tía, Hai no. veces que é incómodo. Eu ano pasado estuve, O sea, que batíronse maravilloso, récord o de Mediterráneo. temperaturas. Eso era horrible. A mí me Eu gusta creo que pasar. eu de verdad polo traballo que teño que traballar no verán e agradezo porque de verdad que ter que ir á praia así por formalidade. Vou te levar eu á playa, sabrás. Madre mía. Vas fartar. Que va, eu descubrín de feito recentemente que hai peixes na praia. Descubrino no 2020. Porque eu de pequeno, unha das cousas que vía tamén o almorzar aparte de Megatriz era los vigilantes de la playa. Oh, eu Home, tamén. claro. Claro, entón claro. Entón claro, eu vía que toda a xente lle pasaban cousas feas na auga. Entonces- Paralelamente había algunha película que botaban todos os fucking anos que era Tiburón. Vale. Tiburón. Entón eu decía, claro, eu chegaba, pois imagínate, a Samil e vía aquelas boias e decía, menos mal, esta xente viu a película, sabe que temos que ter os Puxo unha tiburóns barreira. fora da praia. Entón eu decía, claramente, é unha barreira antipeixes. Claro. E no- Eu tamén pensaba esa movida. Pero que cando hai 4 Pensaba anos que fun á agora- praia e vin que había peixes. Porque, claro, comprei unhas gafas destas de snorkel, ¿no? Como es posible esta mierda? Se Está está estropeada. colando. Pero cuidado. La boya. Hai peixes. Sí, entón nada, pues moi de interior. Moi de interior. Todo de interior. La valla. ¿Cómo? Encántame. Está estropeada. Que tú has dicho A normal. bolla esa. De feito, recordo Calquer día morredes. un momento moi feo que a miña nai e meu pai decidiran alquilar unha pedaleta. Sí. E vamos, eles dúes, meu primo, miña prima e eu. Como que habíamos, non o sei, los 90, supongo, ¿no? Pero recordo que pasamos como 3 metros da bolla e eu estaba aterrado, en plan, vai aparecer
un tiburón, sabes? Aparte as pedaletas esas que as carga o diaño, tío, Dios santo. son chunguísimas. Aparte queimaste sempre. Sempre están moi idealizadas. É como sempre moi bonito cando as ves ali na area. En plan, guau. E no Sí. momento que te montas nela e que te das conta de que tens que facer esforzo físico Claro, como para non moverte mola. de punto A a punto B e non cambia nada. Todo é un engorro nela. É que é complicado. Entrache auga por aí. Queimaste, A pedalear. Méteste- queimaste no cu porque dices- colle calor o plástico. Qué correndo asco. mal, Qué tío. Se non eso non tes un charco no cu Que tamén. Efectivamente, un charco de auga Suele haber quente, un moi charco, quente. sí. Es que No, qué asco, que te tío. E tiras a auga. dirixilas dices- para xirar e para todo eso. Despois de facer Qué contorsionismo para intentar tirarte a auga e refrescarte un pouco, notas que non hai fondo ningún. Ay, E dices, Dios, que se escapa ben comigo A ver, outra vez. honestamente, No. que ten de atractivo ir a un sitio no que hai peixes cagando, peixes fodendo, o Personas Titanic cagando. afundido, vertidos tóxicos, aceite, dinosaurios en descomposición. Por que ides a praia? Non o entendo, que me Iso parece queres piscina. asquerosa. Ti Hai piscina. fanecas, tampouco. Todo ese pis, todos esas, que asco, que germenfobia me dá todo. Ai, ai. Xogas, Se vou mollaste, conmigo de te vacacións, frescas. Vas flipar. Non, de verdade, Porque que para te min acostumbras, o shock de terte que meter na auga, solo o cambio de temperatura, tal e que digo, xa, non me compensa. A rayada de, vai estar fría. Non me compensa. Pero que non é unha rayada que este fría. É guai. Dices, Claro, "Oh, guai. corta, Pero hai corre, que como me respetar vou todas- refrescar. todos os Cando te conceptos. metes, de Claro. primeras dices, Tes razón. hai zonas que dices, non debería terme Aquí metido, hai pero unha despois barreira. dices, buah. E non vos Aquí pasa ás que cando hai veces- algas parece que vai vir unha cobra? Oh. Non vos dá medo que veña unha No, cobra me dá asco acuática? Porque dame noxo a textura Sí, da alga. a min dábame, ahora xa non tanto, pero Damos máis asco a alga que o que pode haber baixo da alga. Sí, a min Sí. a alga, sí. Sin Tampouco dúda, se sin na dúda, orilla, sí. debaixo Sí, da esa alga máis ou sensación menos así. ves todo. Eu cando son capaz de nadar por encima dun lote de algas, es que me siento, buah, Poderoso. buf, adulto funcional. Adulto funcional. En plan, look at me, mira como paso por encima de un lote de algas, Vale, agora, pois vou sacar así tema de, bueno, pois falábamos das amizades, dos planes que facíamos e tal. E digo, cando xa a adolescencia estaba un pouco máis bueno, a adolescencia, no, a la adultez tamén. Vou sacar o tema dos amores de verán, La que son moi guais. adultarez. La adultarez. Ui. Tal. O sea, que pensades? Porque eu ás veces digo, no, que puta pereza, tío. O sea, os amores de verán, no, mal siempre. ¿Qué dices? Te lo juro, porque Está son moi calada. idílicos, é como todo super guai, en verano todo el mundo está moi cachondo. É todo é como, Cuando efervescencia, llega como un feralgán, sabes? Dios, las burbujas, todos aí, E despois, que? A ver, é que como eu sempre tuve amores platónicos no correspondidos, non sei que é a efervescencia. Eu tamén, non te preocupes. Sí, sí, sí. Eu enamoro en cada esquina, fillo, non teño límite. Cuidado con los gérmenes. Eu saco que enamorar non é Papá. lévalo a cabo, claro, saber como non te é lo explico. ejecutar. Non é ejecutar. Pero é saber, Dima. non sei, ou recordades algún amorío, algunha historia así destas. É que eu que sei, acabo de ver os Bridgerton, tío. Eu teño ganas Bueno. de que me conten chismes de amor, sabes lo que te digo? Buah. Estoy en esta movida. Pois mira, nesta familia de Madrid que viña a veranear o meu pueblo, que éramos 16 en temporada alta, Es que había 16, cuidado. unha rapaza que cando era moi bebé levaban a comigo a recoller erva. Para que recollíamos erva? Non o sei, porque nunca tuvemos porques, sabes? O sea, non sei, eu tiño fotos con esta rapaza ruto un bico desde peque. E entón eu tiña un crush. Non sabía que era un crush, claro, pero bueno, había unha norma non escrita na miña cabeza que era pasar algún momento do día por diante da súa casa co meu casete a pilas con Mago de Oz sonando. Porque Mago de Oz eran de Madrid tamén. Entón decía, los tiene que conocer. Obviamente. Claro, y cantan una canción de Galicia, Entonces, pues nada, claro, entonces eu, pues era eso. Entonces, pues recordo un día que eu tiña prohibido ir por la mitad do pueblo, pues por cosas de la familia, ¿no? Entón, recordo que estaban ali como os seus irmãos maiores como dicindo, va, vamos a hacer una carrera, no sé qué. E eu en plan, Entón, en plan, te reto un duelo. Sacábame 4 cabezas. Entón, claro, estaba rudeante, non podía decir que non. Claro. Es que era aquello. Eu que sei, tería 6 anos e este chaval tería 10 ou 11, que se notan moito 4 anos, 4 cabezas. Sí, nesas idades, sí. Entón, claro, a la fun eu me juego la vida. E recordo como Tokyo Drift, sabes, en plan, ya, sabes, e ali fun eu. E claro, o pavo iba 20 metros por diante. Lo que non sabía é que, claro, eu de ter solo acceso á mitad do pueblo, tiña moi estudiado. E sabía que había Claro. unha obra na entrada do pueblo que casualmente tiña unha curva que tiña gravilla e area. Entonces pasou, lo que pasou entre tú e yo, que patinou, ya la foi. E recordo chegar de primeiro a meta, cunha satisfacción tan grande.
E Ruth ali esperando. Entón, díxome, que bici tan bonita. Eu contestelle, es una mountain bike. Entón estuve en un mes así, pues, foi unha semana que pareceu un mes pues, castigado sin tele, sentado na esquina do sofá del amanecer al anochecer. Ruth, te amaba con mi vida, que lo sepas. Ay, Ruth, Sí, allá sí. donde estés. En Madrid, Sorry. en Madrid. En Madrid. Ay, Falei Dios. hasta castelán. Yo, sabes que Ay, ese foi mi crush de pues, verano. Este é o que quero que me contedes. Que me contedes así os vosos amoríos de verán, recordos así. Es que me apetece un pouco el chisme. Sí, pues moi pouquiño teño eu, recordo que isto fai moitísimos anos. Claro, amor de verán implica que solo, o sea, é exclusivo de verán. Unha vez remata, non interactúes con esa persona. A ver. No. Ni por mensamanía ni nada, Está prohibido. Un pouco así gris, sabes? Te haces el Desaparece. No. A mí pasoume isto estando eu en sexto de primaria. É que xa a idade dices tú, aventura gracia. Había unha rapaza que xogaba no parque ali no Couto, ao fútbol estaban tal, entonces claro, non había ninguén da miña idade, era de quinto de primaria. Entonces foi como así unha historia moi moi bonita de yo voy, no había comunicaciones, pero sabía que iba a estar allí. Y cuando no estaba era como, ay, ¿dónde estará? ¿En qué estrella estará? Para cuidar él. para jugar al fútbol. Pues así era. Pero, y además recuerdo ter o pensamento de decir, buah, pero es que es de quinto. Y yo acabo sexto. Claro. No. Ay, Pero esto non bebé. pode ser, esta diferencia de edad ese fai no imposible. Hostia, inasumible. Era Y después a mí me gustan mayores. É que fora, claro, fantasía. E claro, acabou o verán, aí non se consumou absolutamente nada, ¿no? Con esas edades, en esas décadas, no pasaban esas cosas. Ahora sí, pero... Era como, es mi novio. No, nada. Había un neno que preguntara, pero ¿te gusta ella? Y yo, sí. E foi ya él a preguntar ao lado, a 2 metros, ¿te gusta? Sí. Pero Ahora nadie sí decía sabes. nada. No, bueno, ni te atrevas, por Dios. Ay, Dios, qué guay. ¿Qué diría mi tío, abuela qué que me vigila desde ese banco? Que vivías en pecado. Qué facilidad. Claro, paseo ese verán, non a volvín a ver hasta pasados uns anos, que foi como, no será, si es. Y yo dije, no, amor de verano no. Te quedaste en Qué ese horrible. año. No en se hace ghosting. 1997. ¿Por qué fixaches eso? Non foi ghosting, foi vislumbrar en la lejanía y decir, no voy a interactuar. ¿Por qué? Porque adolescencia. Claro. Están las hormonas tontas. Dices, uy, es amor de verano. Uy, qué riesgo a la vergüenza. No. Claro. Que Digo ela unha pensando cousa. calquer cousa menos en eso, seguramente. Eso. tamén. Adri, Pode ser. tiñas máis conocemento tú con 12 anos que moitos señores adultos a día de hoxe. Sí, Adiós, santo. Cositas. Adiós. no pasa nada. Cris, tú que? É que non me lembro de nada así. E non é que non o queira contar, pero non se me ven a cabeza nada dun amor así de verán. Si podo decir, amor non foi, isto foi como unha amizade, non? Pero bueno, claro, cando se é pequeno o que falabas tú, eso era amizade, non era? Sí, non por pode ser suposto. amor, efectivamente, non? E isto foi, eu veraneaba en Sanxenxo. Persona de bien, non? Non diversas a mí. Que pose de chiringuito de playa, por certo, que estou vendo aquí na pantalla e ainda queda mellor. Me encanta. Camisetita, xa estamos de verán. E eu, isto éramos, eu que sei, igual 6, 7 anos, e ali na praia de Silgar, pois eu durante varios anos seguidos, tú mira que é raro, porque eu ali non íamos por nada de familia, íbamos nós, a miña familia, 4 personas, e durante 2 ou 3 anos encontramos sempre a outra mesma familia. E o primeiro ano tiña unha rapaza, e na orilla empezamos a xogar e dixemos, queres ser mi amigo? E fuimos amigos. Ay, qué fácil era facer Sí. amigos Qué antes, fantasía. verdad? E o ano seguinte volvemos ser amigos, volvemos xogar. E o ano seguinte tamén, despois xa houve un tempo que non volveron ou non nos encontramos ou tal, que tamén Samil, o sea, Silgar, pois era grandota, entonces bueno, eu que sei. Pero durante 2 ou 3 anos reencontrámonos todos os É que anos. eso é guai, eu teño recordos tamén de eso, de veranos que, pues, no meu caso iba a Coruxo, era esas amizades que simplemente vías cando chegaba o verán. E de feito, chegabas como, pues eso, a casa, a Coruxo, que sexa, era como, bueno, e vendrá David, e vendrá non sei quién. É que lembro-me dun rapaz que se chama David, pero non me acordo nada máis. Bueno, me acuerdo de mucha gente máis. Peña increíble que me dio los mejores veranos de mi vida.
pero non sei decir el nombre ahora. No, tío, que éramos moitísimos, porque aparte había unha pandilla de máis pequeniños e unha pandilla de máis maiores. Entón estábamos todos xuntos porque eran nunha mesma urbanización, e molaba un montón. Jo, é que teño aí un cariño para min, foron os mellores veranos da miña vida despois, bueno, pues No, que estábamos tamén remontando, son estábamos geniales, remontando. tamén son Era moi ben, geniales, moi pero bonito. son distintos e ahora cuestan dinero, sabes? É verdad. A mí está me facendo gracia que falades de amores na praia, así, e digo, eu só intentaba entender como chegar o sea, de lavar os pés ao cemento A toalla. sin ensuciarme. Es imposible. Ya veía en plan, ¿dónde estará? Yo en plan, ¡qué asco! Bueno, ¿tú qué, Antía? Eu que? A ver, ¿qué? Amores de verán. Sí, sí, sí. Oh, Jesús, A ver. pasaba o verán namoradas. Bueno, era bueno. un, era outra e así todo o tempo. Non, pero que non teño, sí que non teño así moito recordo. O sea, teño recordo máis de maior. Todos mal, por cierto. Non, é broma, non. É broma, que sempre digo o mesmo, pero xente maravillosa. Pero en que pasou toda pola broma hai miña algo vida. de verdad e algo un poquinho de mentira. No, bueno, hai de todo como todo o mundo o que pasa. No, a ver, sí que recordo un pouco unha historia moi similar a de Iván, que era unha cousa máis de, bueno, que ao final era unha amizade de que o mesmo que dis que nos atopábamos sempre na praia todos os anos, o rapaz este era de Verín, eu recordo. Era cada ano, sabes? Que era como, bueno, pues viña él e a súa irmá e nos estábamos sempre na praia xuntos, non? E sí que tiña ese recordo, pero non era como se foron... Era unha amizade, o que pasa é que había algo, tío, que a min isto tócame moitísimo a cona, que é de, joder, de que dan por suposto, pois porque él era un Ai, xa. rapaz e eu era Ai, unha toma. rapaza, entón, alas, son novios porque se llevan bien, eu era como Ai, tío, para non? de facer esas mierdas, de verdad, Para qué por horror. favor, please, sabes? Dios, de Porque sexualizar as logo criaturas. de repente Buah. daste conta de que a ti te gusta todo e dices, está mal, non, como non pode ser, o sea, bueno, en fin, o de sempre. Aparte de dar por feito a sexualidade da peña, o rollo de andar aí en plan, pero non terán cousas que facer, home, que andar, ai, por Claro, favor. pero bueno, sí que teño como ese recordo de moitos anos, porque eu creo que seguimos coincidindo moitos anos, igual hasta os 14 ou así. Pois estaba escrito 15. porque ir de Verín a praia é como un tren transiberiano, Más o sabes? menos, más o menos. Pois sí, como ata que xa se fixo maior, eu que sei, non sei onde está, aí ali onde estés, pois un bico guapo. Que non persona sabe- majísima. Pero é que era moi mago. Pero sí que non... Claro, era profunda amizade, era como, pois moitos anos de que xa esperas por esa xente, e logo, bueno, pois xa faz pandilla, e guai. Ai. A verdad que molaba. E despois no pueblo, pois un pouco lo mismo, la verdad. A ver, tamén había de todo, porque eu recordo que tamén no pueblo viña xente que cando chegaban eu dicía, me bajo de la vida. Había unha familia que chegaba ao meu pueblo, que madre mía, bueno, non vou decir, bueno, sí que vou decir, é que non se levaban moi ben. Eran dúas irmás e un irmão. E o irmão, o sea, o grande e a mediana, estaban todo o rato insultándose, todo o rato pegándose, e se estabas polo medio caían as hostias. Sabes? E claro, Aquí pagan todo. e recordo que viñeran un día á miña casa, pero que es que casi deixaron o fregateiro roto, quero decir, madre mía, era terrible, era moi loco, Entón digo, Dios, eu cando decían, ven a xente de... E digo, oi, No. no. Estar. No. Abre o búnker. Amigo, Total, non, total, eu aí Dios. sí que tiven sorte, que no pueblo tiña, os que nombrei antes, Que esa tamén- peña que mola que flipas de SPM, que le llamábamos en la adolescencia. Ah, que é SPM, perdón? San Pedro de Moreras. Ah, vale. Éramos For life. os de SPM, Foré. Tiñades algún tipo de nombre para pandilla? O meu primo e eu fixemos, na cabaña esta, fundamos un club que se iba a chamar Club Diablo, entón estábamos facendo así como la serigrafía, así, e confundiuse, puxo Club Diabol. Oh, E desde entón eu empecé a firmar en religión con tridente. Wow. Sí. E o noso obxectivo era perseguir o gato que pelexaba ca miña gata. Facíamos flechas de bimbio e como que se envenenábamos na terra para tirar. Éramos un poquito macabros, sí. Sí, eu lo explico, a ver. Pero cuidado. isto que te... É que agora penso, digo, pero como seguimos con vida? Porque collíamos Eso é certo. ferros e facíamos espadas, o sea, atábamos paus e pelexábamos e digo, Sin filtro. como non rompimos a fucking cabeza? Bueno, estábamos feitos de outra... Bueno, rompín a clavícula un día, O sea, debo non decir. rompías igual e seguías para adiante. Mira, Efectivamente. falando de esto, No hai que peña, sobreprotexer. travesuras. Oh, yeah. Dos vosos braus. Teño unha. A ver, a ver. Travesuras dos vosos braus. Eu era moi asido a utilizar a bicicleta para dar voltiñas.
sin máis. O sea, dábame paseos, tal, pues polo paseo do Barbaña. Moi bo sitio para ir ca bicicleta. Bueno, pues un día estaba eu coa bici facendo un pouco, compraronme un velocímetro. Non me sigo de un velociraptor. Comprei un velocímetro. Era mellor. Comprei un velocímetro que me marcaba os kilómetros por hora. Eso era el Nova Más, yo me sentía poderosísimo. Isto xa era un poquinho máis maior, O sea, suficiente edade para ter algo de cabeza, pero non, era máis tonto. E collín polo polvorín, que hai unha carreteiriña, por aí empecé a acelerar, e cheguei xusto á zona do Vives, do Colexio Luis Vives. Salí aí e chega o paseo do río. Bueno, pois eu iba a tanta velocidade que collín por ali e brinquei, collín o resalto ao paseo, desestabilizóseme a bici, collín a pedra que separa o río e volquei por aí, abaixo. E o demais é Gran historia. anécdota de que ademais é moi gracioso porque claro, eu caín ao río, que pode ser unha caída de 2 metros. Bueno, da igual, é un Por aí, caos. 2, 3. Non me pasou nada, protegíme coa bici, a bici quedou inutilizable, o sea, doblou todo o cuadro e a mí non me pasou nada máis que uns rascazos. Podía meter matado. Foi por facer o parvo? Sí. Foi un accidente porque se me meteu un bordillo que non contaba? Tamén. Volvería a facelo? Sí. Posiblemente. Pero eu iba por carretera, tal, o sea, podía ter frenado, non estaba cometendo ninguna locurísima. Pero sucedeu así. E entonces, claro, eu tiña que salir de aí. Trepei. Pero a bici non podía. Entón chamei ao meu pai para que me axudara. Según viña meu pai, a xente iba dicíndolle cousas porque o meu pai iba preguntando, plan, oye, viste de tal un rapaz que caeu con a bici e tal. Pois houve unha persona que lle dixo, sí, nada, eso que debía ir polo bordillo de pedra así coa bicicleta facendo acrobacias. E eu dicindo, pero a xente por que vamos a ver. Claro, meu fake pai, news. Fake news, é totalmente neutral. Check. Esa peña amargada, tío. Pois sí, eu dicindo a meu pai, no te confundas. Yo solo iba moi rápido. Seré Solo tonto. estaba facendo un baltar. Pero no tanto. Pero está bien. Sí, esa foi a miña Os travesura. accidentes de bici merecen un epígrafe aparte. Cris, Os accidentes de bici, Ui, sí. no, perdón. A ver, eu, por exemplo, que era falando de accidente de bici, esa non era a miña historia, pero falando de accidente de bici sí que recordo perfectamente a miña prima, porque nós vivimos nunha plaza que está así en baixada, e eu son consciente de que miña prima era un terror absoluto, sabes? Era unha cousa que ela montábase nunha bici e era peligro. E eu non sei como fixo, pero sei que acabábamos de salir do mismo portal e ela acabou metida debaixo dunha furgoneta. Oh, hostia. A furgoneta estaba aparcada, teño que dicir, Pois que e ela menos acabou mal. Pero debaixo. Foi correr. Arraspados e despois ainda Sí. levamos Mamma unhas mía. lavazadas. Sí, porque o cada vez sí, que chegaba siempre. raspada, Siempre. A clásica Hostias. levas unha por riba doutra. É que collíamos a bici e Vas nos- chorar con motivo, esta era. Xa facíamos a broma de a ver canto tempo Noelia está intacta. E logo iba a acabar chorando. Noelia, días sigue en viva. accidentes. Sí que viva, por suerte sí que viva. Noelia, te queremos mucho. Sabíamos que iba a acabar Pobre chorando Noelia. e que ao chegar a casa, pois aínda iba a ter problema coa nai. bebé. E a túa anécdota? Vale, Contas a aí, miña anécdota de era travesura. de travesura coa miña outra prima, coa súa irmá, con Xiana. Neste caso, claro, nos moitas veces cando facía tanto calor pola tarde, como que levámonos solo 2 anos. Entonces intentaban na casa convencernos de que tiñamos que dormir a siesta esas cuantas horas, sabes, igual de 4 a 6 ou Suerte. Los truquis de los padres. Fucking saber y ganar. Como lo ata que puto. baixara o sol e poder sair, non? Entonces, eu recordo que nos puñan na habitación, baixábamos a persiana, sabes, para que aquelo fora de noite absoluto, pero non, nos era imposible, non conseguíamos dormir. Entonces, decidimos levantarnos, nesa época éramos pequenas, eu igual tiña 5 anos, ela tería 3. Ou pongámoslle 6, 4, vale, poñamos 6 anos, 4. Estábamos a tope coas Barbies, pero con esta Barbie que só tiña unha cabeza, que se maquillaba, se peinaba, no? Vale, pois eu decidín dicirlle que lle iba a facer un corte, bueno, máis chuli a ela aínda que a muñeca. No. Coa luz apagada e con todo, eu decidín cortarlle un flequillo. Que saliu moi mal, pero a cousa foi que ela se miraba, eu recordo que ela se miraba ao espello que choraba. Eu intentaba convencela de que non De que non estaba estaba tan tan mal, e facía calar, e metémonos as dúas na cama hasta que chegaba a hora de que se terminaba a siesta, e cando veo a súa nai despertarnos e se encontrou a súa filla así, con ese flequillo, e recordo que ese Flequillo verán... vasco. É que ojalá fora vasco, ojalá fora recto, polo menos, sabes? É que eso era unha cousa, eu sei que ese verán canto chorou ela e cantas pinzas lle puxen así pa... Ai, bebé. É que eso co que tarda despois en puf.
Saliu moi mal. Eu Dimo mutilaba a as min, Barbies, amigo, pero dimo a a min. peña non solía quererlle cortar o pelo. A mí mesma sí que me fozaba no pelo, pero... Eu as Barbies daballes o campo que as descabezara. Es como, non sabía como explicarlo. Yo no quiero Barbies. Mi má. Sí, E tú que? Era de coches. Eu travesura, se que era, sabes que... Joder, parece que non fixen nada aquí. Eu tiña as miñas tamén, pero sí que é certo que eu non era... Non era moito de facer travesuras. Igual hai algunha que fixen e non recordo, que de ser así, pois mira, se alguno de la pandilla de Moreiras ve isto, que a poña porque non me acordo. Pero claro, sí que andaba moito pois co meu primo, que son maiores, os seus amigos e tal. Eles sí que eran uns bons pezas. Eu sí que teño un recordo que non se me vai olvidar na puñetera vida, que unha vez, non recordo moi ben que época do ano foi, non sei se foi en verán ou foi pois máis pois en febreiro, un carnaval, non sei que, pero adicáronse a facer cerbatanas. Adrián, Álvaro, hijos de puta. sigo teniéndose aí rencor, por eso non, os meus primos adoros, pero é que adicáronse a facer cerbatanas e perseguirme por todo o pueblo cos pinchos dos cactus. Que tú? Con pinchos de cactus. Claro, sí, iban así, bueno, pues al final era pequena, eran todos rapaces, Que tú trasnos, que super trastes. As cerbatanas xa eran complicadas con papel mollado, pero con pinchos de cactus. Sí, ou pareceme sádico, o que fora. Bueno, eu era pequeña e estaba chorando. Pero sí, pero teño como ese recordo, pero tampouco era moi de facer así Por eso se gamberradas. metían contigo. Se facía gamberradas era para desto de mandadas, sabes? De agora vas ali e colles estes limóns, ou robas os limóns da finca do lado e traes... Claro, yo claro. Que era como... Ahora vou! Claro, eu que sei, eu dicía, bueno, se manda a facer isto, como son os maiores, estará era moi ben. pequena, e como estará ben, vale, pois como soy pequeña e manejable, pois vamos a subirla al árbol, sabes? Dios, Pero bebota, bueno, manipulable. Bueno, Jesús, unha Dios. nena de... Claro, que por eso hai que eso, ter despois iniciativa. dixen amigas, foi moito mellor a miña vida. Hai que ter Gracias, iniciativa na amigas, maldad. os amo. Hai que ter iniciativa na maldad, Antía. Sí, pero eu non a teño. Xentiña. Eu metíame en dime, perdón. Falta túa, nada. Aí vou. Eu metíame en casas vellas porque era mi vida eso, o sea, é unha cousa que me apasiona a día de hoxe. Non é que o practique con regularidade, pero podría. E recordo unha vez que, bueno, a miña nai xa se cheiraba este hábito, e recordo que eu viñeran unhas rapazas novas, unhas amigas dunha familia amiga do meu pai, bueno, viñeron ali. Entón dixen, vinte que vos enseño algo, tal. E fomos. E as moi gilipollas meteron a perna nun buraco, hostia. Digo, pero non sabes como hai que pisar nas vigas. Hai que pisar nas vigas. Bueno, e recordo eso, que eran unha rapaza máis grande que a mí, unha máis pequena, e claro, e estábamos, eu vin que a miña nai estaba fora esperando, e recordo que preguntou: "Estades aí?" E día pequena: "Estamos." E claro, pues nada. Estigaba mirando para a esquina da tele como outra Sin vez. tele, no, aparte a tele era unha burla porque estaba apagada ali, en fin. E logo de accidentes de bici, recordo o mítico arreglo inicial do meu abuelo, no, de arreglarnos as bicis a miño meu primo, porque éramos así os que os usábamos. Entón el arreglou a primeiro e marchou dar unha volta. E entón eu e pouco salín tamén con tan mala suerte que coincidimos nunha esquina na que había un galiñeiro tapando a visibilidade. E recordo que fixeron así as bicis. E escoitouse piu. E baixámonos das bicis, empezamos a hostia limpa. E entón chegou o meu abuelo, cascounos unha hostia cada un e marchamos para casa. Solucionado. Sí, no. Eu de bici recordo unha, eu son super miedosa. Super miedosa, con isto xa pasamos outra cousa. E claro, a min tiña bici e así, e guai, andaba con ela, pero sí que é certo que era como cuestas, no, cosas moi rápidas, no, o sea, carrilanas. porque claro, as carrilanas que se facíamos tamén no pueblo, que pasa que a min Outro daba motivo medo. pa morrer. Claro, gratuitísimamente. Estamos E vivos. sí, a ninguén lle importaba eso. Eu recordo unha vez, eu na miña casa en Moreiras, onde vive meu pai, na costa do Val, que era antes, tiñas que baixar unha costa moi grande ata o fondo. Eu recordo ir ca miña bicicleta por ali, iba sola, non sei por qué, creo que, pues eso, que marchaba para casa, tal, Que non había mazás para roubar ese día. Non había mazás, eu xa roubara limóns cos meus primos e nada, tirando.
Entón baixaba ca bici e claro, estaba moi dura para min os frenos. Entón dixen, bueno, mira, tiro millas, malo será frenarei. que se frenarei cando chegue a Mamma casa. mía. E daquelas, porque nós tardamos moito en pôr o peche da casa, pero moito, eu recordo de baixar. Pero a costa, que era así, non vos exagero nada, quen coñece esa zona sabe ben que é unha boa costa, aínda por riba con saltos, porque claro, ti non era plana, había curvas, aquí parecía el juego ese do skate da Nintendo. Non sabedes cale? Algo de 360. Porque sei unha vieja. Snow 360. Si non me acordo o do... Bueno, si, ese. Gráficos increíbles. De gráficos ese. Entón, eu baixaba, pero recordarei toda a vida que baixei, pero a toda hostia, pa. Entón, collín a curva, daquelas estaba vivo o meu can, o Danco, que era un husky. Collín a curva da casa, zoa foto, non sei que, derrape a bici, tomar polo cu, o can por riba de mí, eu levantándome dicindo, cheguei, que non me pasou nada, mira. E o meu pai esperando na porta. Non pode ser. O sea, para min o logro foi non deixar o papo no chan, a cabeza no chan, levantei e me dixo, estou a bici a tomar polo cu, o campo riba miña. E tu pai en plan prioridades. E o meu pai dicindo, bueno, a ver, es tonta. Ti celebrando a vida teu pai como en plan. La de siempre, ella haciéndole, idiota. O sea, Tía, é que a mí tamén pasou que cheguei un día e levei un golpe e fun chorando hasta o contenedor e tirei a bici ao lado do contenedor e cheguei chorando a casa e dixen, esa bicicleta é unha merda e tirei na basura. Unha hostia e a por ela. Non lle peguei desas criaturas. non lle peguei, non fai falta. Xa bastante, Explica- un poquinho máis. Madre santa, de verdad, Dios santo. Bueno, que a ver, a mí tampouco me... Jesús. Que vas a decir unha Melón, cousa? dime. Vas a abrir un melón? Sí. Bueno, veña. Bueno, non sei, tú dime Que te tú. vou propoñer Bueno, unha se cousa, alarga porque eu un non veño ás poquinho mesas de Creo que é o mismo baleiras. melón. Eu iba a decir, non liades a Super Pop e la loca e esas cousas. Sí, ya bravo. Que problemático, que problemático. Encantábame. Eso sí que é problemático. Os consellos de sexología. Da loca, ese eran What the tremendos, fuck eh. de quiero liarme con un chico. Vete unas copitas, ya verás cómo te suelta. What the fuck? No, heavy metal. Eso eu creo que deberíamos de o ano que ven se presta Coller algunhas facer un programa deste de como Ojo, que Entón- mierdas leíamos, por Entón, favor. porfi, personas que teñan arquivo de la loca, De la ou loca, da de Bravo, Pop, da sí. Bravo. Cualquier revista rulen. escrita por Super señores Mini nos extraños vale tamén. para adolescentes. Sempre pensei que se escribían mulleres. Eu tamén Eu pensei, imaginábame non sei, eso, pero sí que Pero se bueno. o miro ahora. Si ahora ten pégame sentido que máis no. que o escribían. É que Sí, señores. Pero daquelas non. Despois, bueno, é que cuidado. Bueno, aparte luego Pero inventábanse las- movidas. pero- En plan, de la gente de High School Musical que se llevaban mal. Inventaban movidas. Había que sacar Pero sí que é cousas. certo que tiñan uns pósters dos Backstreet Boys que volaban que flipas. Digo unha cousa. Unha cousa, do máis bonito que eu fixen por un cruz, foi regalarlle a unha rapaza que se chamaba Ana, que era mi cruz, non sei se o sabe, da igual. Tocoume un póster de Beckham a tamaño real. A tamaño real. A tamaño real. Entón dixen e regaleillo. E nada, total, que se enamorou de Beckham. Tiño Non o sino pasa como nada. no. Tiño o sino alto. Todos Bueno, estaban no, enamorados de Beckham. Xa. Esta é unha cousa. Un sacrificio. normal. A mí non me gustaba. Pero bueno, Beckham, centrémonos. Sí, Que vos iba a decir unha A ver. cousa, que eu non veño ás mesas coas maus baleiras. A ver. Menos E mal. Chega o verán e chegan os concursitos. A ver. E eu preparei un con, E o premio? con Iván. O premio, pues, un aplauso moi cálido. Ah. Bien. Vamos facer unha cousa que a ver, Sí, a ver. un momentiño. Non é este, perdón. Oh, Espera, este. Bien. Vas por o Gran Prix, se non pos o Gran O Gran Prix, yo Por di choco algo crispies. como para presentar o concurso e poño xa música. Gran esta. Prix, por favor. Non falamos do Gran Prix, pero non pasa. señoras e señores, que comece o superconcurso do verán do Zona Nova. ¡Bien! ¡Concurso! ¡Que cutre! ¡Me encanta! Na, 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 Me encanta. na, Faltou Ladies and Gentlemen and Anything in Between, na, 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 A ver. na, na. Bueno, pues son 10 preguntiñas. Vale. A ver. Super básicas para calquera persona coñecedora do verán. A ver. En realidad Chum, no. chum. Son, Vale. A ver. Son moi divertidas. Céntrate. Entonces, 4 opcións. Sí. Vale. Vale. Sistema básico. Sí. Vale. Facemos rebote. Sí, Sí. Como tú que? Sí. Veña, un rebote. Sí. Un solo, que é moi divertido o rebote. Bueno, pues Iván,
Cando queiras damos paso a primeira pregunta, empezamos por aquí. E vamos así. ¿Sí? Sí. Vale. Espera, pero temos que... Usted manda, veña, lea. Veña. Que preguntas unhas cousas, Antía. fillo. Vale. Lee. En que ano foi inaugurado o Parque Acuático de Cerceda? Mitiquísimo barco Mitiquísimo. acuático de ir de excursión en xuño, Efectivamente. Inaugurando verán. Eu iba a Bragalandia. Queimándose. Eu tamén. 2005. Noi. Eso desde outra xeración. É que somos de outra xeración. 2005. Pluton Park. 2002, 1996, 2005. No, veña, igual un pouco Cal? menos. Porque vos sodes do 98. 97. Sí, 97. Veña, pois 2000. ¿Marcamos? Sí, 2000. ¿O cuál? en mis hermosos 8 años. ¿Es correcto? Y esto, ¿eh? Correctísimo, correctísimos 2000. Muy bien, muy bien. De chiripa. Ya tengo sus anillos, Totalmente. ¿eh? Dios, Pero ahí que mal está. levo que alguén gane algo, es que lo odio. Tío. Non te preocupes, Eric, porque agora tes a oportunidade de gañar tamén o teu puntiño. A ver, Veña, Coa seguinte gañar, pregunta. tío. A ver Veña, que me toca, Vamos a ver. coa pregunta número 2. Esta é moi fácil. Cantos sabores de calipo existen na Na actualidade? actualidade. Isto eu teño que axudo. decir o dato sacado da páxina De Calipo. De vale, Calipo, de da Calipo, oficial. de Frigo. A ver, Sí, é que non sei, porque eu sempre iba a un sitio no que me decían non me queda masivo, niño. A ver, eu vou decir 4, por non irme a los Sí, extremos. eu creo que sí. 4, marcamos. Sí. Iván, Sí. revelamos. E é correcto, hai 4. Porque limón- Dato curioso, son lima, Sí. fresa, que esos son os coñecidos, cola, que se inaugurou así como despois e non triunfou para nada, pero que hai un escondido na páxina que solo se pode comprar en multipack, que é laranxa. A mí me gusta Solo hai en o de multipack. limón. Intentei no buscar, non se pode comprar solo. Madre santa. Bueno, Si Sí, algún exclusivity. hostaleiro ten por aí algunha Que tal, exclusivity. pues, eso. Pero bueno, Cris, Vale. vamos coa terceira. Por cantas veces chega a multiplicar a súa poboación en verán o concello de Sanxenxo, Joder, ¿cómo te lo a Benidorm galega? Por 10. Por 10. Marcamos, segurísima Extremista. ademais. A tope. Que extremista. Iván. Que- No, seguro que sí. Eu penso que sí, pero... Esta resposta é Por 3. incorrecta. No. Temos un rebote. Por tres. Non temos un rebote, non temos un rebote. Iván, decimos Por que 3, non hai. dixe, non me cago en Dios. Non hai rebote. Bueno, pero Está grabado. para ti o punto, que está grabado. Como me Máis, gusta máis. acertar. Veña, pois Antía. Más preguntitas. Tócache. Onde se celebra a romaría rural que reivindica a igualdade de xénero e a diversidade sexual? O Pontefarruca. Ai, Rebote. Non, ai, hostia, é que creo que estou confundindo o Vicedo, non. Rebote. No, Salvaterra de Miño. Cállate. Rebote. Salvaterra de Miño. Rebote. Rebote. Bueno, rebote. Laza. rebote. Laza. Laza. Ah, Laza. Vale, estaba confundindo. Está esperando aí o sonidiño. Moi recomendable Ponte Ferruca, Moi guai, moi guai. Encántame. Teño uns outfits moi guais. Dime, Pues perdón. está no- Que te podes poñer en cabeza. Ah, Se xa vai en cabeza. Xa vai en cabeza, Sí, pero sí, podes sí. te poñer. Sí, Vamos, claro. vamos. Ainda máis, vamos coa A ver. seguinte, Iván. Dame unha máis. Pena que non haya premio, meu. Cando ten lugar a famosa Feira Franca de Pontevedra, que recrea un mercado medieval como moitas outras. É que é todo o tempo. Eu non sei. 23 de agosto. Marcamos. Vale. Iván. Non é correcto rebote, Cris. Primeiro sábado de setembro. Non, primeiro- esa historia. Primeiro Ah, sábado de setembro é o é último domingo de correcto, agosto da leva o historia, rebote. non? Efectivamente. Vale. E agora a posibilidade de gañar outro punto coa Vale. tua pregunta, que é a seguinte. Como se chama a variedade de pemento de Padrón que non pica nunca? Descuberta, creo que ao redor do 2008. Seguranza. Porque é Seguranza. aposta segura, sabes? Marcamos seguranza, Iván. Non é correcto, hai rebote. Pero Todavía nos marca. quedan Entenza. sentenza e volvoreta. Entenza. Entenza? Sí. No, Iván? sentenza ou entenza, decídete. Entenza. Entenza é correctísimo, moi é ben. entenza. Entenza, De efectivamente. chiripa, 2. Xa me perdo, cantas quedan? Tres se nos quedan. Antía, Eu. que festa se celebra en Betanzos en agosto e inclúe o lanzamento dun globo de papel? A festa das peras. A festa das peras, marcamos moi segura. Sí, non, porque é que eu coñezo pola festa do globo, que fun moitas veces, pero non sei moi ben como se chama. verdad? Iván, Moi ben. correcta. Xa non sei nin cantos puntos levados, Ai, pero non xa sei, está pero un moitas frenesí, un frenesí. Unha vez Eric, da grande. A ver. tócache outra. Vamos ca seguinte. Cantos municipios galegos participaron no Grand Prix en toda a súa historia? 20, 10, 13 ou 15?
O concurso do verán por excelencia. Despois deste. 13. Marcamos 13. Iván. Son 13. ben. Constame, non estou seguro si alguén o sabe mellor que me corrixa, pero creo que non gañou ningún. Bueno. La Pero Cenicienta de hai unha España. gran O ano presencia. pasado fixeron moi ben uns de Brión. Porto Son, o Brión. Brión. Sí, E este ano vai Burela, que non está aí contado porque ainda non participou. Efectivamente. Ai, Dios, Non é normal. Bueno, unha gran presencia da provincia de Ourense, teño que dicir. Falando da provincia de Ourense, cal foi a temperatura máxima acadada en Galicia? Madre. Spoiler, aquí. No, ese check non era o correcto. O sea, non... Sí, non corresponde, estaba aí marcado antes. Cal foi a temperatura máxima? Sí, en Ourense, por suposto, como non. 43,8, Esti. 45,1, 40,5, 44,2. Cris, 45,1. 45,1. Mi madre, Sí, que segura? extrema eres. Eu a tope. Sempre hai moita calor en Ourense, pero non é correcto, chicos, non é ¿cómo correcto. non? Entón, Temos un rebote. 40,5. 40,5, vamos da máis alta a máis baixa. Iván, Se moi pou. non é correcta. Non é correcta. Mamá É querida, 44,2, que non foi en Ourense cidade. Ollo, En Leiro, por aí. en Leiro. Cousa curiosa, Oh, pues que eu sempre nos E queixamos despois nós o das temperaturas, termómetro pero en Leiro sempre teñen unha do Sempre teñen barbaridade. moitísimo. de San Lázaro. Eu pensei que iba a ser ese. Claro, é que eu pensei, claro, é que a ver. Si nos guiamos probablemente haya que sumar potencia e todo, pero Moito, no. moito. Madre mía. Non nos fiamos deses. Ya tomé este test de la Super Pop. Me encanta vos. Me encanta, é Pues maravilla. ata aquí o super concurso do verán. Me retiro, cierro este programa e adiós. No, pero queda moito. Bueno, non queda moito, en realidade queda un minuto Pero para dalle lume, despedirnos. dalle lume. Pero sí que é certo que, mira, podemos... é que, claro, teño aquí dúas preguntas que quería pechar, que era guai, que como... se poiderades volver a un momento do voso verán, cal sería de toda a vida que digas, jo, como fotografía, neno, sabes? Neno. Pero bueno, igual nos liamos. Se pode ser así rapidiño, guai. Así, veña, en plan rápido. Probablemente algún dos cumpleaños de Iván. Os Sempre son cumpleaños momentos de moi Iván, felices haciendo la pelota do al verán. jefe. Sí. Era unha tarde moi bonita. Era moi chulo. De xogar o brilé ali, despreocupados de todo. Cando xa era Qué noite. bonito. Sí. Qué guai. Sí. De ti, onde De comer volverías? ali De comer. vallas de as frambuesas. Non, eran moras, as moras. O hincharme a moras, E despois cagar. Roubadas increíbles. por suposto. Robada sempre. Da natureza. Eu volvería á cabaña que me facía meu abuelo todos os anos, ca miña prima, co meu primo, ca miña gatiña, ali. Sin qué duda, guai. sin duda. A ti Llevo onde as volverías? festas coas miñas primas e como irmão, sí. E ti, Iván, Segurísimo. onde volverías? Eu hubo un ano en Sanxenxo collemos un apartamento e hubo un ano que viñeron en 2 semanas diferentes a miña familia paterna e a miña familia materna. E foi moi bonito, porque viñeron meus primos por un lado, meus primos por outro, foi como un crossover destes que ves nas series de moitísima xente que dices, normalmente non está aquí, isto non corresponde. E estuvemos este ano. Ese ano estuvo miña abuela, estuvo miña madriña, un primo acabado de nacer que tiña uns meses. Era o spin-off de verán. Sí. Xe ten 15 anos, quero decir, bueno, foi moi bonito. Que bonito. Sí, sí. Que sabes que non te focaches, pero bueno, Non te preocupes, escoitouseme. Anti, e tú? Pois eu volvería a calquera tarde no meu pueblo cos meus amigos que baixábamos por detrás da Casa da Cultura e ao monte ese que había mesados e estábamos ali charlando, falando, xogando Sin e volvería móviles, Sen móviles, volvería a calquera tarde desas no pueblo, tío. Qué bonito. Sen dúbida ninguna. E nada máis, chicos, quedounos moito por falar. Eu quería falar da orquesta, eu quería falar das festas máis, aquí como a Cris, que das miñas que lles gusta unha boa verbena. Pero bueno, é que non dá, unha hora dá pa o que dá. Así que nada, vémonos na temporada que ven. Non sei, supoño. Supoñemos, esperamos, A ver. desexamos, manifestamos, porque somos persoas que manifestan os seus desexos, como, porque non, digo, por exemplo, se me ocurre. Nada. De todos xeitos, por si acaso non hai outra temporada, o spin-off ou así que pasan desgracias con Ben Friends que se acabou, eu quero decir que fui moi feliz este ano aquí facendo estas movidas, de verdad, foi un placer ser bisiesto e sentirme, chuli. quero moito. Que bonito. Que bonito. Quero vos Bella, moito tamén, foi un agasallazo increíble poder formar parte do que de estar aquí cada programa con vos. Quero vos un mundo. E nada, a vos tamén.
Vémonos Bueno, pronto, ben. cuidade vos. Bo Non bravo. pasedes calor, bebede moita auga, que importante. Stay Ollade hydrated. moito cu. Movede moito cu nas verbenas. Chao, chao.